Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos un día máis na radio e na televisión municipal de Cerceda que hai información. Hoxe é xoves 20 do mes de agosto. Imos a falarlles de cine de verán, que xa verá hoxe, e continuará o sábado e o vindeiro venres. Saberemos cuándo e onde. Tamén lle recordamos que está aberto o plazo para anotarse a peregrinación a Callón. Xa rematou o plazo, ou mellor dito, se esgotou as plazas na excursión ao Grove, e falaremos de festas que quedan pendente, aínda as festas en Queixas e as festas en Meirama. Por outra parte, os veciños do Xalo se mobilizaron para protestar contra as deficiencias no suministro de agua. Falaremos do torneo de fútbol do Concello de Cerceda que se presentaba na xornada de onte e que vai a ter novedades este ano. Falaremos da ITV de Turismos e Agrícola que vai a estar en Cerceda, da Vía Verde e tamén das axudas á escolarización e a natalidade. En canto ao tempo, as previsións para mañán son, de novo, de alternancia de nubes e claros, máis nubes pola mañán e máis claros pola tarde. Hoxe xoves, día 20 de agosto, terá lugar Cine de Verán. O Concello de Cerceda programou unha serie de películas ao aire libre para que todos aqueles que queiran podan disfrutar do cine ao aire libre nesta época estival, sempre cando o tempo o permita. Hoxe, xoves, 20 de agosto, todos os que nos sigan están a tempo a ver no campo da Feira de Cerceda, ás 10 da noite, a película de animación para todos os públicos Kung Fu Panda 4. Hoxe, Kung Fu Panda 4, hoxe xoves 20 de agosto, ás 10 da noite no campo da Feira de Cerceda. E a fin de semana, este sábado, día 22 de agosto, toca o turno a Esplanada no Xalo. Será a película Máis Cuñados, ás 10 da noite, tamén unha comedia para todos os públicos na Esplanada do Xalo este sábado 22 de agosto, ás 10 da noite. E a semana que ven, outra comedia para todos os públicos na Silva, venres 28 de agosto, ás 10 da noite, no campo da Feira das Nenas da Silva, se proxectará a película Quién es quién. Así se pecha o ciclo de cine ao aire libre, cine de verán, que programou o Concello de Cerceda para esta semana. Mais temas, falamos da peregrinación a Callón. O próximo 6 de setembro, o Concello de Cerceda, xunto con Protección Civil, organiza unha peregrinación a Callón. Van a saír o domingo 6 de setembro ás 7 da mañán dende diante do campo da Feira de Cerceda. A inscripción é gratuita e incluye avitollamento e chaleco de sinalización. Poden anotarse ata o día 31 de agosto. Teñen de plazo ata o 31 de agosto para anotarse no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, ali presencialmente ou por teléfono, marcando o 881 98 15 53 de 9 da mañán a 9 da noite. Aí poden anotarse por teléfono para esta peregrinación a Callón, que xa se fai dende varios anos atrás, organizado polo Concello e por Protección Civil, e que, evidentemente, é unha ruta longa, dende as 7 da mañán en adiante, para todos aqueles que queiran realizala como peregrinación ou como ruta deportiva, e lembren que hai que levar calzado cómodo, adaptado, e tamén, evidentemente, levar algún tipo de sustento, tanto refrixerio como tamén sólido. En canto á excursión ao Grove, que se abría o plazo a semana pasada, se pechou en apenas varios días, con 3 autocares de novo, a anterior fora con 4, en este caso 3 autocares cheos, para ir ao Grove de excursión o 26 do vindeiro mes de setembro. Unha excursión que ten moito éxito, de novo volveu a verse así, con 3 autocares. A saída dese día, sábado 26 de setembro, xa é ás 9:15 da mañán, e van a ir cara ao Grove para visitar o Pazo Quinteiro da Cruz e facer ali unha cata de viños incluída. Logo o xantar será con mariscada incluída en barco. A volta, ademais, haberá unha parada
en Sanxenxo. As plazas serán limitadas, evidentemente, e o precio, en este caso, subirá a 40 euros por persoa. Xa están esgotadas e todos aqueles anotados que sepan que hai 3 buses e que sairán o sábado 26 de setembro ás 9:15 da mañán. En canto ás festas que están pendentes, quedanos aínda as festas en Queixas e en Meirama, as súas 2 festas grandes. As festas en Queixas xa teñen publicado o cartel, serán os días 4, 5 e 6 de setembro, venres, sábado e domingo. Son as festas grandes en Queixas. En canto ao programa, o venres, día 4, ás 9:30 da noite, se celebra a tradicional cea veciñal, como todos os anos, no campo da festa da veleira baixo Carpa. O menú será a base de tortilla, empanada, embutidos, queixos, paella de marisco, viño, cerveza, refrescos e tarta larpeira de postre. Os tíckets están á venda no Bar Pallas, no Bar Morriña, no albergue da estación ou na cervexería O Parque ou tamén con calquera dos membros da comisión de festas. O prezo é de 27 euros para os adultos e nenos e nenas ata 12 anos 15 euros. Eso é a gran cea veciñal do venres. A continuación, ás 11 da noite, haberá tamén verbena, coa orquesta Galaxia e Disco Móvil Impacto. O sábado, o día seguinte, sábado 5, hai dianas e alboradas pola mañán, ás 9 da mañán, logo a 1 hai misa solemne e ás 2 da tarde sesión vermú co dúo Reflejos. Ás 11 da noite, verbena co dúo Reflejos e Tania Beiras. E por último, domingo 6, hai misa solemne a 1 e logo haberá sesión vermú e pola tarde, tardeo, ambas as 2 cousas con a orquesta Ibiza. Esas son as festas en Queixas. Quedan tamén pendentes as festas das Dores en Meirama, que van a ser os días 11, 12 e 13 de setembro, a seguinte semana que as de Queixas. Días 11, venres, sábado 12, domingo 13 de setembro, e logo as Dores pequenas serán o sábado 19 de setembro. En canto teñamos o cartel das festas, tamén aquí o anunciaremos. Máis temas. Os veciños do Xalo se mobilizaron para protestar polas deficiencias no suministro de agua. Ao redor de 500 propietarios afectados e sin solución dende os concellos aos que pertencen, Carral e Cerceda. Estes concellos carecen de competencias sobre unha urbanización que é privada. Tanto o presidente Palmero como o vicepresidente Julio Miniviesa mantiveron encontros con representantes dos 2 concellos, de Carral e de Cerceda. En Carral trasladouse a preocupación dos veciños e a necesidade de abordar unha solución estable para un problema que se repite dende fai décadas. Dende Cerceda se lles manifestou que a solución definitiva estaría vinculada á regularización urbanística do complexo residencial, o deslinde pendente con Carral, o desenrolo do planeamento e a aprobación do plan medioambiental, entre outros. Dende a comunidade sinalan que, en este caso, propoñen estudiar diversas actuacións que poderían contribuir a mellorar o abastecemento, entre elas destaca relativas a unha revisión das concesións de aproveitamento de aguas existentes e a analizar, xunto con Aguas de Galicia e a Xunta, as posibilidades de optimizar os recursos dispoñibles realizando unha batimetría da laguna da urbanización para coñecer a súa capacidade útil e o volumen de sedimentos acumulados. Estudar tamén a retirada de lodos e sedimentos que podan estar reducindo a capacidade de almaceamento e recuperar e limpar as captacións existentes revisando o estado das conducións do suministro. Cambiamos de tema. Onte se presentaba o torneo de fútbol Concello de Cerceda na súa terceira edición, que vai a ter un formato ampliado, en concreto en 2 días. Se fará categoría masculina senior, categoría femenina senior e de veteranos. Todo elo no complexo deportivo do Roxo, donde no campo do anexo xa se lle cambiou o céspede, está prácticamente xa rematado, se poderá disputar aí perfectamente. Serán os días 29 e 30 de agosto, día 29 e 30 de agosto, a vindeira fin de semana. O sábado arrancará co cuadrangular senior masculino ás 4 da tarde, coa primeira semifinal entre Rodís e Queixas e a segunda despois entre o San Martiño e Atlético Cercedense. As semifinais empezarán ás 4, lembren, e ás
5, e logo a gran final chegará ás 7 da tarde. Ese mismo sábado, logo ás 8, terá lugar a estrea da primeira final femenina entre o Club Atlético Cercedense e o Cabana como equipo convidado. Eso será fútbol femenino e o sábado. O domingo será a quenda dos veteranos cun triangular entre o San Martiño, o Rodís e o Cerceda de veteranos a partir das 10:30 da mañá. Onte se presentaba por parte da teniente de alcalde Catrina Queijo e o concelleiro de Deportes Óscar Golán con representantes dos clubes de fútbol federados do Concello de Cerceda. Esa presentación tivo lugar na xornada de onte, donde todos evidentemente tiñan ilusión por xogar ese torneo, donde ademais pretendían evidentemente recadar algo de cartos para axuda de cara a unha temporada que está a piques de comenzar. A ITV de Turismos e de Maquinaria Agrícola se pode pasar en Cerceda o vindeiro mes de setembro. Os vehículos lixeiros, os turismos, poden pasar a ITV dende o luns 14 de setembro ata o venres 18 de setembro. Toda esa semana no parque acuático, nos aparcamentos superiores do parque acuático se pode pasar a ITV de Turismo. Xa poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. En canto os que estén pendentes para Maquinaria Agrícola, que sepa que tamén van a estar nestes días, dende o martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, dende o luns 5 de outubro ata o xoves 8 de outubro e o martes 13 de outubro. Para isto, aínda non se pode pedir cita previa porque ten que ser con un mes de antelación. E como vimos dicindo esta semana, a Vía Verde xa está feita ata Santiago. O tramo de Oroso a Santiago está rematado en 3 kilómetros que o achegan xa ata Santiago. Quedan agora pendentes aínda 6-7 kilómetros máis hasta a estación de Sionlla. A Deputación da Coruña tamén estuda poñer en servicio un servicio de bicicletas en todos os concellos que pasa a Vía Verde para que sexan utilizados por aqueles que queiran utilizar as bicicletas como, en este caso, mecanismo para desplazarse por esta magnífica Vía Verde. E tamén o que pretende a Diputación é que haxa unha fonte de agua en cada unha tamén dos concellos por os que transcurre a Vía Verde na propia Vía Verde. Así que xa saben, se queren realizar a Vía Verde completa e chegar ata Santiago, agora dende Cerceda xa se pode facer porque xa hai 30 kilómetros abertos que dan pendentes os últimos 6 da Vía Verde. Agora falámoslles de axudas para a escolarización, porque o Concello de Cerceda outorgou 91 axudas para libros de texto, material escolar e vestuario básico, todos aqueles que cumpriron os requisitos exixidos. Unhas axudas que agora, en canto xa a listaxe definitiva, xa se publique, poderán xa acceder a elas e xustificalas cando comece, evidentemente, o curso. E outra das axudas, axudas á natalidade, tamén está convocada para todos aqueles que queiran unha axuda de 300 euros por fillo que nacera ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Teñen de plazo ata o 30 de novembro deste ano para solicitala no rexistro na planta baixa do Concello ou pola sede electrónica na web municipal. En ambos os dous sitios atoparán as bases para poder optar a estas axudas de 300 euros á natalidade. E rematamos co tempo. Mañán venres quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con circulación de ventos do norte. Deste xeito, mañán o ceo vai a estar parcialmente nubrado con posibilidade de algún chubasco no tercio norte. Co avance do día irán remitindo tanto os chubascos como a nubosidade abríndose grandes claros no centro e no sur de Galicia. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Así rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na realización de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.